Que tal, como están? Benvidos. Un dos pubs máis emblemáticos da zona vella, o pub Ultramarinos, vende a anunciar que suspende a súa programación de música ao vivo. Os seus responsables din sentirse perseguidos despois de recibir dúas visitas da policía. Falamos esta mañá deste asunto co alcalde. Á espera de que o Concello sexa quen de sacar adiante unha ordenanza que permita conxugar a vida cultural da cidade co respecto ao descanso dos veciños, un dos pubs máis importantes no que a música en directo se refire, o Ultramarinos, vende a anunciar que suspende a programación. Os responsables do local, a través dun comunicado, anuncian esta decisión tras recibir, aseguran, dúas visitas da policía local nun mes. O alcalde defendeu a actuación dos axentes que di fan cumprir a lei e lembraslle os propietarios do Ultramarinos que non teñen ningún expediente aberto. Gustaríame suliñar ao respecto das noticias de hoxe que, por suposto, a Policía Local o que fai é preocuparse do cumprimento da normativa. As leis e os regulamentos están para ser cumpridos e, polo tanto, é o que fai a Policía Local. A Policía Local únicamente toma nota a partir diso, lóxicamente, ábrense os expedientes disciplinarios correspondentes. No caso concreto do local que hoxe sae na prensa, teño que decir que ni no ano 14 ni no que levamos de 15 ten ningún tipo de expediente sancionador. En todo caso, por parte do Concello, que tentamos é buscar o punto de equilibrio entre esa actividade que consideramos imprescindible para a cidade, que é a actividade musical nos nosos locais, coas autorizacións, coas licenzas dos propios locais, e, lóxicamente, co dereito dos veciños do casco histórico a ter o descanso correspondente. Os responsables do PAF reclaman vontade política para normalizar a situación e revisar canto antes a normativa. Dende a Asociación de Veciños Compostela Vella insisten en que Ultramarinos non conta ca licenza necesaria para celebrar concertos e acusa o Concello de actuar con permisividade dende hai 20 anos. Eran declaracións do alcalde durante a súa visita ao Congreso sobre cidades dixitais que se celebra entre hoxe e mañá aquí en Santiago. Durante este encontro, expertos de todo o país e tamén do outro lado do Atlántico van debatir sobre asuntos como son o transporte e a accesibilidade, entre outras cuestións. Conetic, a Confederación Española de Empresas de Tecnoloxías da Información, Comunicacións e Electrónica, organiza en Santiago o terceiro Congreso Cidades Dixitais, a tecnoloxía aplicada a un novo concepto de sociedade. Hoxe e mañá o encontro permitirá ás empresas do sector falar de novos proxectos e iniciar colaboracións cun único obxectivo, mellorar a calidade de vida dos cidadáns. Santiago, ademais de acoller o evento, é un bo exemplo na busca de solucións tecnolóxicas, tendo en conta as súas particularidades como cidade patrimonio. Aquí en Santiago de Compostela, el gobierno municipal que me honro en dirigir viene trabajando de forma decidida con el objetivo de lograr una planificación estratégica que responda a este proceso evolutivo que se define con el concepto de ciudad inteligente o de Smart City para la mejora de la gestión diaria de nuestra administración local. Nuestra ciudad, como se ha señalado anteriormente, participa activamente en asociaciones y foros específicos como por ejemplo la Red Española de Ciudades Inteligentes y la Red Impulso de Ciudades de la Ciencia y la Innovación, creada por acuerdo del Consejo de Ministros del año 2010. Nesta edición, os países latinoamericanos terán un especial protagonismo, dando a coñecer as súas experiencias e proxectos. Ao longo do día e medio que durará o Congreso, abórdanse 4 temáticas principalmente: a mellora no transporte de persoas e mercadorías, a accesibilidade, a seguridade da información e a xestión dos residuos. E imos con máis cousas, e concretamente a Rúa Carreira do Conde, que non deixa de ser actualidade. Hoxe achegámonos ata a zona co voceiro do PSOE, Paco Reyes, que mostrou o que parecen ser unhas bancadas, un elemento que en principio quedara fora do proxecto inicial. A actuación en Carreira do Conde non deixa de ser motivo de polémica continuamente. Despois da última reunión mantida hai uns días entre o goberno local e representantes veciñais e dos comerciantes, dábase a entender que se farían modificacións no proxecto inicial. Un dos elementos que desaparecerían e o que máis malestar causaba entre os residentes eran unhas bancadas. Hoxe o voceiro do PSOE visitou a zona para comprobar que esas bancadas seguen adiante. Para Paco Reyes o proxecto non mudou.
Se pode ver que van a cumprir exactamente o que aparece na infografía de como ia quedar dende o proxecto orixinal. Polo tanto, o que están a facer é o que tiñan previsto facer no seu momento, polo tanto non van a facer mudanza e polo tanto, unha vez máis, se lle enganou a todos os veciños e veciñas de Compostela, se lles mentiu unha vez máis. Polo tanto, isto é claramente a credibilidade que ten este goberno do Partido Popular, a credibilidade que ten este alcalde sustituto e candidato a alcaldía polo Partido Popular en Santiago de Compostela. O voceiro do PSOE recordou que se trata dunha actuación que financia a Xunta e pregúntase se finalmente Carreira do Conde será semipeonil e que vai pasar coas prazas de aparcamento. E hoxe comparecía ante os medios Compostela Aberta, formación que lidera Martiño Noriega, para dar conta das súas conclusións sobre a situación das parroquias do rural despois de manter diversas reunións e tamén para informar sobre as súas propostas de mellora nestas zonas. Compostela Aberta vén de manter varios encontros con veciños das parroquias do rural de Santiago e a conclusión da agrupación que lidera o actual alcalde de Teo, Martiño Noriega, é clara. A situación é peor do que agardaban. O número 9 da candidatura, Rafael Peña, explicou que se atoparon zonas con problemas moi básicos que teñen que ver, por exemplo, co abastecemento ou co sistema de recollida do lixo. Na súa opinión, terían que empezar de cero para poder mellorar. O rural de Compostela está aislado non só físicamente, é dicir, hai unha barreira física, senón tamén aislado administrativamente. Non hai interlocución entre os veciños do rural e os veciños de Santiago. Probablemente fóramos vítimas da aritmética electoral e fóramos vítimas de ser unha zona que ten pouco peso social e que ten pouco peso ou pouco peso a hora desde un punto de vista de estrategia electoral ou de marketing. Pola súa parte, o líder de Compostela Aberta, Martiño Noriega, mostrouse moi crítico co actual goberno do que di non fixo nada polo rural nestes anos, máis que abandonalo. Di neste sentido que non se pode dividir Santiago en dous mundos. E se onte todos os partidos políticos con representación no Concello opinaban sobre esa candidatura de Ciudadanos que lidera o exconcelleiro do PP, Javier Sánchez Agustino, hoxe era o propio Martiño Noriega, o líder de Compostela Aberta, o que tamén opinaba sobre esta proposta. As chiscadelas de ollo que o presidente Feijóo lle fai sistemáticamente a Ciudadanos nas últimas semanas, e o feito de que a candidatura de Ciudadanos sexa liderada por un peso pesado, cunha trayectoria moi connotada ao Partido Popular, como é Agustino, pois sí que nos fan sospeitar que aí alguén pode estar xogando a estrategia electoral e a rentabilidade. Os resultados xa se verán, porque todos os movimentos teñen pros e contras. Os pros poden xerar unha marca branca que en un momento determinado poder apoiarse para intentar manter a gobernabilidade da cidade, os contras pode ser xogar ca propia lei electoral que claramente non favorece o que é a dispersión de voto. E o Concello volve a poñer en marcha as visitas guiadas ao Castelo da Rocha, un programa que tivo moito éxito na súa primeira edición o ano pasado, pois participaron máis de 1.300 persoas entre centros de ensino e público en xeral. A Concellería de Cultura decidiu retomar por segundo ano consecutivo as visitas guiadas ao Castelo da Rocha tras o éxito colleitado no programa posto en marcha o ano pasado, no que participaron algo máis de 1.300 persoas entre cidadáns en xeral, centros de ensino e asociacións. O percorrido ten unha duración d'1 hora e media e non custa nada. Esperamos que con esta volta a poñer en oferta para o público as visitas guiadas ao Castelo da Rocha, pois que o Castelo siga a ser ese monumento, ou deixe de ser ese monumento descoñecido para os propios habitantes da cidade de Santiago, e seguimos así a aumentar a nosa oferta patrimonial tanto para os propios cidadáns como para aqueles que nos visitan con pretensión pois de que alonguen a súa estancia o máximo posible. Segundo explicou a concelleira, as visitas do ano pasado tiveron un gran éxito e a xente amosouse moi sorprendida pola existencia desa fortaleza. Para seguir poñendo en valor o xacemento, o Concello ten previstas 13 actuacións.
A Universidade ultima xa os detalles para poñer en marcha o seu campus de verán. Trátase dunha actividade dirixida a nenos e nenas de entre 3 e 13 anos e para que xa está aberta a preinscripción. En principio, enfócase a traballadores da USC, pero de quedar prazas libres tamén poderán participar o público en xeral. Hoxe presentouse o campus de verán que organiza a Universidade de Santiago por 7ª edición e que se vai desenvolver dende o 22 de xuño ata mediados de setembro. Trátase dun programa de actividades deportivas, culturais, socioeducativas e de lecer dirixidas a conciliar a vida laboral e familiar dos pais e nais traballadores da USC. Aínda así tamén cabe a posibilidade de que poida acceder ás prazas o público en xeral. Levamos 7 anos xa facendo esta actividade, este programa de verán, o que quere dicir é que está máis que consolidado, porque así non lo din sobre todo as familias, non, que cada ano responden a nosa chamada e depositan a súa confianza no noso equipo de traballo para estar cos seus fillos e fillas durante estes meses do verán, non? O campus no que poden participar nenos e nenas de 3 a 13 anos divídese en 5 quendas con 70 prazas cada unha. O prazo de preinscripción remata o 10 de maio. As persoas admitidas terán logo ata o día 24 para formalizar a súa reserva. O formulario para anotarse pode atoparse na web da Fundación USC Deportiva. E hoxe último día de Compostela Gastronómica e dentro desta programación a Fundación Centro Galego de Artesanía puxo en marcha un programa para promocionar o produto artesán fixo na tenda Mica. A directora xeral de Comercio, Sol Vázquez, achegouse ata esta tenda ubicada nos arredores do casco histórico para ver a mostra formada por pezas de madeira, cerámica e cestería tradicional, todas feitas a man en 19 obradoiros artesanais de toda a comunidade. A escolma de produtos que están presentes neste espazo, adicado á decoración e ao interiorismo, centra o valor da artesanía na súa diferenza, deseño, baixa pegada ecolóxica, cohesión co territorio e patrimonio cultural. E imos con máis propostas para o seu tempo de lecer, neste caso son suxestións que lles recollemos na nosa axenda cultural. É momento para coñecer se seguirá este bo tempo nos próximos días. A información achéganola Meteo Galicia.
Mañá mércores as precipitacións comenzarán a primeiras horas pola metade sur para irse generalizando pola mañá. A medida que avance a tarde, a situación irá mellorando polo oeste. As temperaturas sufrirán un moderado descenso. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur. O xoves as nubes irán en aumento a medida que avance a mañá para cubrir toda a comunidade durante a tarde, deixando algunha chuvia de carácter feble, precipitacións que serán moderadas á noite. As temperaturas mínimas descenderán, pero as máximas manteránse sen cambios. O venres pola mañá teremos chuvias de intensidade moderada. A partir do mediodía a situación será cambiante con apertura de claros, pero tamén chubascos illados. As temperaturas mínimas ascenderán de xeito moderado, mentres que as máximas continuarán sen cambios. Mañá mércores agardamos en Compostela unha mañá de chuvias intensas que darán paso a ceos con nubes e claros pola tarde. As temperaturas baixarán ata os 9 graus de mínima e os 16 de máxima. O xoves teremos de novo unha xornada inestable. Comezará o día con ceos con nubes e claros que darán paso a ceos máis cubertos e chuvias sobre todo pola noite. As temperaturas manteránse sen cambios. En canto ao venres amenceremos con chuvias intensas que darán paso a unha situación máis cambiante pola tarde, con nubes e claros e posibilidade de algún chubasco illado. As temperaturas continuarán sen cambios. Rematamos aquí por hoxe o noso espazo de novas. A continuación volvemos para falar no preguntoiro, neste caso co voceiro do PP en Santiago, con Alejandro Sánchez Brunete, do que falaremos da actualidade na cidade. Volvemos agora, graciñas por atendernos.